Pois todo preparado para que a nosa concursante Lorena intente disputar ese bote tan xeitoso que hai e se queredes acabar nese quinto chanzo e quen sabe se levando os cartiños que temos aquí nese bote, só tedes que escribirnos ao 618-388-087 para participar no Atrápame, pasar unha tarde tan boa como a que está pasando Lorena e se levamos xa os cartos a repanocha, ou non, amiga? Home, por suposto. Pois toquemos madeira a ver se hoxe é o día. Hai en xogo 14.300 euros. Aí están. Fermoso bote que pode ir para Cangas da man de Lorena. Iso sí, para que iso pase, hai que acertar 5 preguntas sobre 5 categorías diferentes, que hoxe son as que ides ver. Xogamos con cómic, exipcios, televisión, teatro e guerras. Cada resposta 100 euros de premio, se consigues as 5 respostas correctas, 14.300. E tes un minuto para respostar as 5 categorías. Preparada, Lorena? Sí. Pois veña, moita sorte. E tempo, cómic, quen foi o creador de Tintín? Ibáñez. Non é correcto. Exipcios, quen é o deus exipcio do sol? Ra. É correcto. Televisión, que programa cinéfilo presentou José Luis García en la 2 dende 1995 ata 2005? Saber e ganar. Non é correcto. Teatro, que obra de teatro de William Shakespeare é coñecida polo monólogo Ser ou non ser? Esa é a cuestión. Paso. Paro tamén. Eu teño que recuperar desto. Oye, o desa é a cuestión gusto. Mira que nesta prova sempre hai tensión, pero, ou como se diga, non me esmendrellei de risa de milagro. Vou a repasar, Programa cinéfilo que presentou José Luis García na 2 do 95-2005 e disme, saber e ganar. Que leva aí o maestro Jordi cotizando tantos anos que xa se perdeu a conta. Sí. Bueno, mandamos un saúdo, que Jordi tamén nos ve de vez en cando, pero sí, pensa nun nome dun programa de cine. Sí, sí. Non tanto un concurso. Repasamos as anteriores, veña, que a de Rafa hoy nos ven, sacámola aí a primeira na categoría de exipcios, quédanos a de cómic, quédanos saber quen foi o creador de Tintín. Vai dando unha voltiña, sabemos que Ibáñez non é. No. 31 segundos por diante, unha resposta acertada, e a ver o que hai logo en guerras, que esa categoría ainda non abrimos. Preparada para continuar? Pois veña, sorte Lorena. E tempo, non é correcto. Guerras, quen era o presidente dos Estados Unidos durante a guerra civil dese país? Paso. Non é correcto. Cómic, quen foi o creador de Tintín? Non é correcto. Televisión, que programa cinéfilo presentou José Luis García en la 2 dende 95 ata 2005? Cine de barrio. Non é correcto. Teatro, que obra de teatro de Shakespeare é coñecida por... Hamlet. É correcto. Guerras, quen era o presidente dos Estados Unidos durante a guerra civil dese país? Paso. Non é correcto. Cómic, quen foi o creador de Tintín? Paso. E tempo. Ata aquí. E aplauso para Lorena, que ven que o pelexou. E mellor que onte fomos. Sí, sí. Eso sí, fomos xa moito mellor. Sacamos aí 2 respostas, quedáronos no tinteiro. Hergé, o creador de Tintín, foi Hergé, autor de cómic belga. En televisión, o programa que presentou Garci durante eses 10 anos, era Que grande es el cine, programa aí de noite, cine de barrio era máis de pola tarde, e logo o presidente dos Estados Unidos durante a Guerra Civil Americana foi Abraham Lincoln. Inda así, 2 acertos que teñen premio 200 euros que marchan con Lorena para Cangas. Así que, parabéns por eses cartiños. E falando de cartos, o bote medra, xa está en 14.500 euros. E agarda por vos, igual que eu aquí, cada tarde. Vémonos. ¡Ata festa!